Ola, soy o Rubén Simeó, español, trompetista internacional e teño a sorte de estar hoxe aquí con todos vos. Pois a miña ligasao, como moitos dos que estuvimos aquí esta noite, tradición familiar, o meu pai, seus irmáns, meu avó eran trompetistas e, como non, pois eu tenía que salir trompetista e bueno, aos 7 anos empecé tamén nunha banda de música bueno, quen me iba a decir aos 7 anos que agora con 33 iba a haberme recorrido tantas veces o mundo con a miña trompeta. La verdad es que está sendo impresionante. En 2026 hemos aberto o país de Portugal, onde casi me considero eu, e Italia, e bueno, a verdad que poder traballar con a banda da Rifana e con o Filipe ha sido espectacular, porque a media de edad na banda era moito xoven, era algo incrível, así que me he sentido moito especial esta noite. O máis marcante é o que sempre conto no espectáculo, que é cando tenía 10 anos, 3 anos máis tarde de empezar con o trompete, chegou a oportunidade da miña vida. Con 10 anos tive a sorte e o prazer de facer o concerto de Ano Novo retransmitido por a televisión en toda Europa como solista, e foi o concerto que me abriu as portas de todos os escenarios do mundo, así que acho que foi ese. Bueno, hai unha cosa moito boa, na trompeta hai unha cosa non tan boa. A moito boa é que é unha vida moi espectacular cando chegas a vivir e facer o teu propio espectáculo e viaxar, todo con unha trompeta é algo incrível, sen palabras, mais a dedicación que lle tenes que dar todos os días da túa vida cando estás na época do estudio é moito forte. Hai que estudiar 3-4 horas todos os días cando eres xovenciño e máis unha vez chegas é algo incrível.